Felicitas é unha persona, unha muller, pois que cree que é moi eficiente no seu traballo. En principio parece unha muller sinxela, cando cree que lle van a facer a vida imposible, porque realmente é o que cree, que a queren botar e que lle van a facer a vida imposible, entón ela é quen de sacar outra personalidade, non? E que facer a Felicitas foi moi divertido porque Felicitas é unha muller moi miope. Eu nunca traballara, digamos, sin decorados. Foi, por exemplo, moi impactante para min pois o tema de traballar na escaleira todo o equipo, non? Pode ser que nese aspecto que ten Felicitas de creer que o seu traballo é importante, non? Pero en nada se parece a Felicitas, porque Felicitas pois acaba sendo vengativa e Elena Seijo nunca é vengativa. Como era unha muller que tiña que facer unha limpeza nunha comunidade, pois intentei realmente recordar cando vexo as que están no meu edificio. Desde o día que cheguei xa yo dixen ao director, a Jorge Coira, non? Que me parecía que era unha serie que realmente entroncaba cun público que nunca eu visualizo ca galega. Perfecto. Moitísimas gracias. Nada.